O maior evento cultural anual dos países celtas e un dos máis concorridos de Europa é o Festival Intercéltico de Lorient, ou Anorian. De 2007 a 2020 tivo como director a un declarado celtista asturiano. Lisardo Lombardía foi un dos principais promotores da Fundación Belenos a mediados dos 80. Fundación que serviu para agrupar iniciativas de proxección e representación do tecido cultural asturiano nas súas relacións cos países celtas e máis de outras iniciativas como a edición de revista Asturias. A aposta pola conexión céltica por parte do mundo de cultura asturiana é moi maioritaria. As décadas de colaboración entre organismos e activistas culturais e outros dos países celtas foi dando seus frutos. Foi un traballo de longo percorrido devagariño, mais ali teñen trazado un rumbo e unha aposta ben definida, consistente e prolongada no tempo. O propio Lombardía ten explicado que a súa designación como director partiu non só do director anterior, senón que tamén dos promotores fundacionais do evento. Se o papel de Asturias e Galiza fose a ser secundarias, testemuñais ou marxinais, desculpai que o exprese así, mas penso que as e os dirixentes do movemento non terían confiado nun asturiano para dirixir o principal escaparate mundial da expresión musical da cultura céltica contemporánea. No pasado ano, despois de outras tentativas, botou a andar o Celtic Forum, unha conferencia intergobernamental que pretende ser anual. Na mesma tomaron parte primeiras ministras, presidentes e membros dos gobernos de todos os países celtas, a excepción da Illa de Man. Os gobernos autonómicos da Galicia e Asturias estiveran presentes, aínda que unha representación testemuñal, mentres outros o fixeron ao máximo nivel. Aínda sen iniciativa por parte galega, a vontade de estreitar lazos nesta comunidade de nacións, a minorías en Estado, continúa ano tras ano, década tras década. A vontade de compartillar máis iniciativas en diferentes ámbitos acrecentouse e sumouse mesmo máis, foi a máis desde a saída do Reino Unido da Unión Europea. Tivo neste ámbito a capacidade de se proxectar co recoñecemento da súa identidade nacional algunhas das súas industrias culturais, mas mantéñense sen directriz nen iniciativa, a non ser algúns contactos a nivel persoal entre intelectuais e algún concello que participa de algún irmanamento con outros da Bretaña ou Gales. Aínda cando no presente a historiografía galega vai recoñecendo a importancia do atlantismo ou aposta polo Atlántico como eixo de vertebración de alianzas no medievo que garantiran a supervivencia dun proxecto nacional galego, hoxe, no entanto, esquécese sen máis as posibilidades que ofrece a Celtia como plataforma de proxección da Galiza e da súa realidade presente en diferentes eidos. Isto non é só aplicable a unha comunidade que vai para perto de 30 millóns de habitantes nestes países da Europa, senón para as súas diásporas da América e Oceanía. Resulta paradoxal ver en cartaces e logo de dúcias de eventos, particularmente festivais musicais na América e Australia coa bandeira galega, mas sen ningunha representación galega até a data. A máis dos foros pancélticos dos que falamos, anteriormente hai unha amplia constelación de organizacións para o ámbito supranacional da Celtia que abranxen moitos sectores desde o desportivo ao Interceltic Business Forum, a organizacións de estudantes, festivais de audiovisual, etc. A idea da celticidade, en todo caso, é unha idea de presente, de compartillarmos un espazo xeográfico no que diferentes comunidades e pequenos países se encontran hoxe despois dun longo periplo histórico prácticamente paralelo. A xeografía podería determinar un novo paradigma máis extensible, integrador e funcional, e basta ver como noutra hora autores como Plácido Castro nos seus traballos sobre este tema foron marcando trazas para formulacións que aínda están por se desenvolver. Isto é o que escribía Santi Bernárdez, investigador de celtismo e panceltismo na Galiza, en Portugal e na Europa, que despois tivemos a honra de escoitalo, de entrevistalo nas xornadas galaico-portuguesas de Pitóns. Hoxe falamos desas 12º xornadas galaico-portuguesas do mundo céltico que une a Galiza, sobre todo, e ao norte de Portugal. Falamos desas xornadas, como digo, que se celebraron na Raya, en Pitóns das Junias,
falamos un pouco de todo iso cos protagonistas. Ola, ola, moi boas, eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e aquí estades nun novo episodio do Galiportus unindo Galiza e Portugal voz a voz. Como vos decimos, hoxe falamos de mundo céltico, falamos dunhas xornadas que son realidade, que se están celebrando desde hai 12 anos na Raya e que intentan un pouco unir desde diferentes ópticas esa Galiza e ese Portugal desde a idade de ferro, desde o pasado, desde a prehistoria case, con todas as perspectivas hasta o momento actual. Ben, vamos xa coa primeira das entrevistas. Tivemos o gusto de falar co organizador das xornadas e comentarlle todas as temáticas, Xosé Manuel Barbosa, profesor, escritor, historiador, profesor de galego, como digo, historiador e organizador das xornadas xa 12 edicións. Falamos con Xosé Manuel Barbosa por teléfono antes de ter a ocasión de irmos até Pitóns e velo tamén ali. Moi ben, e aquí estamos falando destas xornadas galaico-portuguesas de Pitóns. Estamos xa co profesor, escritor e historiador Xosé Manuel Barbosa, académico da Academia Galega da Lingua Portuguesa, membro da AGAL desde hai moitos anos, e tamén formando parte do Instituto Galego de Estudos Célticos, facendo parte do Clube de Poetas Vivos, con xa algúns libros publicados sobre diferentes temáticas. Agora comentamos todo iso. Moi boas, Xosé Manuel. Hola, boa noite, boa noite. Un placer saudarte. Contanos un pouquiño, antes de máis, quen é Xosé Manuel Barbosa. Xa sei que non é moi fácil falar dun mesmo, pero apreséntate aí aos nosos ouvintes un pouco. Eu penso que xa estou apresentado, xa me acabas de presentar tú aí agora. Só dicer que algunha das sociedades nas que acabas de nomear, algunhas xa non estou nelas. Por exemplo, ISEC, o Instituto Galego de Estudos Celtas, xa hai tempo que, moito tempo xa que non estou, e non moito máis. O Clube dos Poetas Vivos foi un clube que existiu hai uns anos, agora non existe, mas os membros estamos en contacto igual, somos poetas todos tamén, e en fin, pois non moita cousa máis, que son unha persoa, un humilde investigador, un profesor de educación física, de primario, e pouco máis podo dicer. Dedícome ao traballo, preocúpome pola Galiza, preocúpome pola historia da Galiza, preocúpome pola lingua da Galiza. En resumo, a Galiza é unha preocupación que teño na cabeza, mas é algo que me satisface tamén o traballar creando actividades e creando eventos para encher de contidos académicos e de contidos a respecto de todo eso que nos identifica como pobo, non? A raíz a raíz un pouco do que comentas, da túa preocupación pola Galiza, xa publicaste algúns libros a respecto por exemplo, das bandeiras da Galiza, atrás histórico da Galiza, ou evolución histórica dos límites da Galiza. Vese que estás sempre moi activo na cuestión histórica e tamén na cuestión fronteiriza, heráldica. Sí, sí. É algo que me move, quer dizer, xa van algúns libros relativos á simboloxía, relativos á historia do país, a respecto do que últimamente tamén moitos galegos están preocupados, non, pola existencia do antigo reino da Galiza, que sí, realmente é recoñecido históricamente por todos. Tamén ninguén nunca negou aparentemente o reino da Galiza, ainda que sí negou a súa territorialidade, non? Que é algo que moita xente que está entrando no tema pensa que se negou. Non se negou, que se negou si foi a territorialidade e a categoría dese reino. Eso foi un dos últimos libros. O último de todos foi Por que caeu a Galiza. Nel falo sobre as circunstancias sociopolíticas
que ocasionaron a perda de soberanía da Galiza. E claro, para iso tamén temos que ter en conta que a Galiza non era simplemente unha rexiónciña dependente de outros territorios, non? Era un país, era unha coroa, xa non digo reino, xa digo coroa, que tiña un proxecto político, un proxecto que hoxe diríamos nacional. Si trasladamos a súa idade media non teria moito sentido ese termo, non? Mas para entendermonos dunha forma máis clara, as persoas que vivemos no século XXI, era un proxecto nacional realmente, e ese proxecto nacional pues, foi abaixo por unha serie de circunstancias que explico no libro. Ánimo a que a xente compre o libro para que vexa como toca o tema e basicamente pues va a ser nada máis que en tres puntos a Igrexa romana, Castela Toledo en fin, o acoso que recebeu aquela coroa galaica porque había o dicía que tiña unha das súas capitais tiña un apóstolo igual que Roma e que aspiraba tamén, segundo nos conta a historia compostelana, a un lugar de privilexio dentro da hierarquía cristá da Europa occidental e oriental, non? Como incluído dentro dun contexto de cismas do Oriente, a questón das investiduras e tamén o Santiago de Compostela como reivindicador de un poder político tamén. Prácticamente é iso. Non é moito máis, animo, como digo, a xente que lea o libro, que compre o libro, están a través editora e penso que pode gustar a xente. Por que caíu a Galiza? O libro en A Través editora, véxote moi activo un pouco na historiografía medievalista, mas a chamada de hoxe, a nosa referencia a Xosé Manuel Barbosa, a nosa chamada, é por causa dunhas xornadas que agora comentamos que xa van na súa 12ª edición, as xornadas galaico-portuguesas de Pitóns. Comentas moi acertadamente a cuestión medievalista que non, digamos, que forma parte tamén aí das túas investigacións, dos teus inquéritos, mas digamos que as xornadas están enfocadas sobre todo este ano un pouquiño máis atrás, a nivel temporal, non? Tocades toda a cuestión de galaicos, de celtismo, ahora falamos un pouquiño de todo iso. Sí, as xornadas, como tú ben dís, levan 12, non 12 anos, son 13 anos, o que acontece que o ano 2020, por razóns que todos sabemos, non se poderon celebrar. E entón están numeradas no número 12 por falta do ano 2020, que non se celebraron. Mas, sí, comezamos no ano 2012, unhas xornadas que inicialmente pues, empezaron moito humildes, axudaron moito Padre Fontes naquela altura, que foi que nos abriu as portas de todo, ali en Pitóns das Xunias, que é o Concello de Montalegre. Sempre tivemos unha acollida maravillosa por parte das autoridades do Concello e por parte da Xunta de Seguesía. De onde parte a idea un pouco das xornadas, Xosé Manuel? Pois as xornadas foi un pouco a idea foi inicialmente facer unha actividade en Pitóns das Xunias alá no ano 2012, como digo, moito máis humilde do que depois saíron, non? Que tínhamos pensado facer un pequeno recital, e tínhamos pensado facer tamén de poesía, tínhamos pensado facer un par de palestras, 2 ou 3 palestras relativamente ao celtismo, mas a cousa saíunos ben, repetimos o ano seguinte, volvimos a repetir o seguinte ano, e cada ano pois, fomos tendo máis acollida, a xente recibíanos moi ben, Pitóns disfrutou con aquelas xornadas cada vez que levamos ali alguén, nós tamén nos esmeramos en levar xente interesante, xente que levase a cabo actividades lúdicas e sobre todo, como digo, o tema era o celtismo, evidentemente. Ali chegaron persoas moito interesantes, quero nomear en especial a Francesco Venoso, que probablemente a xente non teña así moito coñecimento, pero é un dos precursores xunto con Mario Linney da teoría da continuidade paleolítica que manifesta, que defende
a idea de que o mundo celta naceu no norte da Península Ibérica, no norte e oeste da Península Ibérica, e a partir de aí trasladouse a outros lugares de Europa, rompe un pouco o paradigma tradicional, non, de que dice que os celtas naceron no centro de Europa, e de aí pois invadiron outras partes do occidente, non? Mas esa teoría é unha teoría que nos interesou, de alguna forma chamounos a atención moito, porque tamén pon no centro da Galiza e ao norte de Portugal, evidentemente, e entón pois tentamos profundizar nese tema, tivemos esta axuda destas persoas todas, nomeadamente de Francisco Venoso, que foi candidato a premio Nobel 5 veces, non o recebeu aínda, mas terminará recebendo tarde ou cedo por insistencia, mas é unha persoa de moito interese, non? É unha persoa que nos quere moito, unha persoa que desde Boloña, que onde traballa ele, pois sempre nos apoiou e sempre nos deu moita forza, e incluso chegou a Pitoesa tamén dar unhas palestras e apoiar esa teoría que Mario Alinei defendían e defenden. E nada, máis persoas tamén que chegaron por ali, non che vou dicer nomes agora, porque seguramente se digo algúns nomes e esquezo outros, pois non está ben. Mas este ano temos tamén un elenco bastante interesante, temos persoas como Carlos Carneiro ou Lucine Pinto, ou por exemplo temos a Santi Bernáldez, ou temos a Samuel Pimenta, temos a Paulo Mariño, temos un grupo de persoas moito interesantes que nos van falar justamente deste tema. Sí, agora imos Xosé Manuel, agora imos, se che parece, cas xornadas deste ano. Simplemente era para que nos contaras un pouquiño como foi a evolución das 11 edicións anteriores, como foi evolucionando as xornadas, a organización, por que escollestes pitóns tamén, das junias, un pouquiño como foi a acollida tamén, que como sempre tocastes o celtismo todas as edicións. Sí, o celtismo foi a base das nosas xornadas. En principio, empezamos, as primeiras xornadas empezaron con palestras sobre o mundo celta, e como nos foi ben, e a acollida foi boa, e como lle deron a importancia de vida en Portugal, que aquí na Galiza, por diversas circunstancias, non se lle dá, ou mesmo non se lle dá mesmo a cualquier actividade que teña relación coa Galiza. É unha pena, pero é así. E en Portugal sí que nos abren os brazos, e sí que nos queren, e sí que nos acollen con moito cariño, e evidentemente Pitóns foi unha vila que desde o ano 2012 até o ano 2024 no que estamos, foise adaptando moi ben esa idea, e a partir de eso surxiron outras actividades, mesmo en Pitóns, que ao redor destas xornadas, non? Temos en Pitóns, por exemplo, o Magosto Celta, temos tamén no mes de agosto están organizando a Centeada, que chaman o que nós chamaríamos a Seitura, non? Mas estamos recuperando as 4 festividades célticas por definición, que na antigüidade pois reciben o nome de Lugnasad, o Xogwin, ou Samaín, mal chamado digo porque está mal pronunciado, non? Que é unha palabra irlandesa que nós non usamos, mas nos usamos Magosto, mas que últimamente está de moda. Esa palabra non é a tradicional galega nem a portuguesa, non? E logo teremos tamén o Imbol, que sería o noso entroido, e logo os maios, que estaríamos ahora neles, e que é no momento que celebramos as xornadas habitualmente, sempre celebramos no mes de maio, celebrando os maios, ou as maias, que chamamos portugueses, e que para o mundo celta sería o Beltán, o paso do inverno ao verão, non? E toda esa realidade etnográfica, e toda esa realidade etnocultural común a galegos e portugueses, pois de alguna forma está viva en Pitóns, e queremos recuperala de alguna forma, e iso cunde, é algo que dá riqueza tamén a Pitóns, é algo polo cual nos queren ali, porque levamos a riqueza ali tamén, xa non riqueza espiritual, sino tamén riqueza material, porque hai moita xente que chega ali con afán de saborear a cultura do país, e realmente pois, é unha cousa que ano tras ano pois, mellorase. Sin ir máis longe, dicerche que tamén dentro destas actividades no mes de novembro, cando facemos o Magosto Celta,
empezamos moito humildes tamén, empezamos con unhas 20 persoas así, e hoxe hai un hemiciclo feito en Pitois, onde nas últimas edicións había máis de 400 persoas. E entón, pois, vemos que a nosa actividade pois, ten suceso, ten chamada, a xente ven de moitos lugares de Portugal, de moitos lugares da Galiza, xúntanse ali galegos e portugueses, e é unha alegría grandísima ver que vindo do norte, vindo do sur, encontramos nun punto central e todos nos sentimos como parte da mesma realidade, non? Da mesma realidade histórica, a mesma realidade lingüística, a mesma realidade étnica, se queremos, non? Mas ali nos encontramos e ali triunfamos e ali botamos raíces e flores e frutos, botamos todo. Realmente, Xosé Manuel, Pitóns, para que nos estea escoitando, é un lugar moi especial que recomendamos a todo o mundo, efectivamente, é unha freguesía espectacular no alto da serra, penso que a 1000 e pico metros, unha das aldeas máis altas de Portugal, situada a apenas uns kilómetros da raya con Calvos de Randín, nunha zona espectacular, como decimos, dentro do que é a raya seca do concello de Montalegre. Polo que nos conta Xosé Manuel, entón, digamos que rachando un pouco ca historia e ca historiografía e ca lenda un pouco popular, ca tradición de considerar Galiza parte dese mundo celta, o que temos é que entender unha especie de panceltismo, non? Que é o que tocades un pouco tamén nunha das charlas deste ano, entendendo tamén que temos que incluir o norte de Portugal nesa realidade compacta do mundo celta tamén, e moitas veces apartamos sempre a Portugal desa ecuación. Sí, realmente. A ver, segundo algúns autores, a celticidade era común a galegos e portugueses, todo o norte da Península Ibérica e parte do centro. Por circunstancias históricas e por circunstancias tamén políticas, se queremos, pois os únicos lugares da Península Ibérica que teñen esa memoria e que queren recuperar esa memoria é basicamente o que antigamente era Galicia. Aquela Galicia histórica é a que mantén esa memoria histórica de galaicidade, tanto sexa Portugal, o norte de Portugal, tamén os lusitanos tamén eran povos do noso punto de vista célticos, non? E tamén vamos incidir nesa comunidade tamén, esa irmandade entre galaicos e lusitanos, que xa non só entre galegos e portugueses, senón os portugueses son galaicos no norte, non? E lusitanos no sur, mas xa galaicos e lusitanos, que xa é outra dimensón diferente, mas tamén próxima, non? E en fin, esa memoria de celticidade queremos mantela, queremos cultivala e queremos que creza. E evidentemente os portugueses facen parte de nós e nós parte deles. Somos unha comunidade humana que por circunstancias históricas a día de hoxe políticamente estamos separados, mas a alma e o corazón continúa sendo o mesmo, non? E iso que queremos cultivar, esa realidade. Sí, en canto ao programa deste ano, tendes un pouquiño tamén como telón de fondo, non? Tendes os 15 anos da Academia Galega da Lingua Portuguesa, da que faz parte. Xa tivemos ocasión de facer un programa ca xentiña da Academia Galega, e tamén, bueno, intentades un pouco conmemorar o día da lingua portuguesa, que acabamos de conmemorar o día 5 de maio. Contanos un pouquiño tamén estas dúas efemérides, que significan? Vamos ver, este ano 2023-2024 estamos facendo na Academia Galega de Lingua Portuguesa, estamos facendo os 15 anos de existencia. A Academia surxiu no ano 2008. Entón, no ano 2023 facía 15 anos, entón a Academia decidiu celebralo nunha actividade mensal durante todo o ano, desde outubro aproximadamente, que foi cando se cumplen os 15 anos, até todo o ano 2024, prácticamente. Entón, cada ano temos unha actividade, temos unha comisión cultural, unha comisión de cultura, que organiza cada mes unha actividade nun lugar diferente de Galicia ou de Portugal. E este mes, pois, coincidiunos que as xornadas facíamos o servizo de presentar a actividade do mes de maio
sendo esta actividade que xa leva varios anos tamén presente, non? Entón, que mellor que conxugar as dúas realidades, as dúas celebracións nunha só. E así foi. E normalmente tamén no mes de maio, que é cando celebramos todos os anos as xornadas, coincide evidentemente o 5 de maio, que é o día da lingua portuguesa, tamén o 17 de maio, que é o día das letras galegas, e conxugamos todo nun, e conglomeramos ou concentramos a enerxía de todo iso nunha única realidade, non? E entón, celebrando todo eso, pois sainos o que nos sai, a xente interésase por cada unha, hai quen se interesa pola lingua portuguesa, outros interésase polo celtismo, outros polos 15 anos da lingua da academia, e en fin, entón, conxugando todo iso, encontrámonos con que temos moita xente interesada e toda a xente se xunta nun mesmo lugar con o mesmo fin, e a nosa idea é concentrar como unha lupa, concentrar todas as forzas e centralo nun único objetivo, que é a realidade que falamos antes de vernos galegos e portugueses nun momento determinado do ano todos xuntos e todos a unha. É unha forma de unidade como outra cualquera, e penso que é unha forma inteligente e útil de vernos como que realmente somos, non? Unha mesma realidade humana. O programa Xosé Manuel inclúe unhas palestras moi interesantes. Intentaremos falar tamén un pouco cos seus protagonistas no propio lugar. Carlos Carneiro presentando ese Galaicos e Lusitanos, afinidades culturais e lingüísticas no ámbito da celticidade. Dulcinea Pinto, ritos de consagración e reconsagración dun poboado de Idade de Ferro do norte de Portugal. Tamén conta que a palestra de Santi Bernárdez, celtismo e panceltismo na Galiza, en Portugal e na Europa, pasado e presente, ou a de Samuel Pimenta, mitoloxía na literatura, unha perspectiva. Por último, a tarde do sábado, tamén apresentades o libro de Noé Vázquez e de Irene Veiga, ese grande Oceanoe, esa travesía polo océano, polas Antelas, e acabades o sábado cun tema, iso sí que é curioso, que me gustaría que comentaras, un pouco diferente á cuestión do celtismo, non? Unha cuestión un pouco máis actual no tempo, Galegos en Lisboa, a súa música e danza a través dos tempos, de Paulo Mariño. Sí, dicer primeiro e antes de nada que o libro de Oceanoe está feito por un grupo de persoas que teñen a ver coa Arca da Noé. Non sei se soa na Arca da Noé. Sí, fomos moito por ali e aínda falamos con elas, fixemos un especial para este programa, sí. Pois precisamente que xemos dar tamén un protagonismo especial, porque ben merece, é un centro cultural que é un ónfalo dentro da galeguidade do sur da Galiza, é atractivo para moita xente, tamén é atractivo para moitos portugueses que chegan por ali, e realmente pensamos que merecía unha chamada aparte, non, para que eles pudesen apresentar o seu libro, que é unha forma de axudar a Arca da Noé a botar a andar, porque sempre os lugares que irradian cultura son apoiados polo poder político, entón temos que ser nós quen apoyemos, non? A xente do común que participamos destas realidades culturais que son pois a Arca da Noé neste caso, non? Que xa ten recibido varios premios, como centro de irradiación de música, de cultura e de reunión. Sí, e un libro, Xosé Manuel, disculpa, que levan xa presentando uns cantos meses despois da novena edición, e que, como nos contaban Noé e Irene outro día nun programa tamén moi interesante que tivemos cos grupos de Cana Verde e Terra Morena, facendo un especial do Seca, pois tamén a camiño, a cabalo xa do seu 10º aniversario, 10 anos de cultura, como ti ben comentas, aí na Limia, en Vilar de Santos, e ese libro que tamén, como no caso da Academia Galega, celebrando eses 15 anos, pois no caso da Noé, pois xa a camiño dese 10º aniversario. Exactamente. Evidentemente, pois é un libro no que hai música e que hai
contos. Entón, eles poñen música, algúns contos tamén para ler, contos para cantar. Eu penso que é un libro moito original, é un libro que trae tanto mitoloxía como música, e eu animo a xente tamén a que se faga con ele, que consiga o libro e que se divirta con el. Mesmo ten os discos para ouvir as músicas feitas por eles, que as gravaron tamén, están gravadas tamén en YouTube, buscaron os lugares máis adecuados da Limia para gravar, e penso que temos unha capacidade artística os galegos cando queremos cultivar a nosa lingua e a nosa música que moitos outros quixeran para sí. Mas temos pouco pouco apoio da realidade política que temos, non? Entón, esa é a pena que temos, que se nós tivésemos un apoio grande, pois o noso sería moito máis que internacional, sería unha bomba de cultura. Somos unha máquina de cultura, cousa que non saben aproveitar os políticos que temos connosco, que non saben tirar proveito de todo isto que temos, de toda esta alma que temos tan rica. Sí, e para a bomba a vida dos galegos en Lisboa, non? O que comentábamos esa última palestra do sábado. Mas non é tanto a vida dos galegos en Lisboa como a música dos galegos en Lisboa, que ten a ver evidentemente co mundo céltico, porque entendemos que aí metido polo medio a música celta. E entón sí que ten a ver. Aparentemente pode ser que non parece que non ten relacionamento coas outras palestras, mas sí ten, porque hai músicas de gaita, hai música tradicional que está ligada á música celta, e sí que ten. Temos a Pablo Mariño, que é un grandísimo experto a respecto deste tema, e vamos disfrutalo o sábado pola tarde, pois cuanto podamos, e non únicamente ouvilo falar, senón tamén vamos ouvir a súa música. E o domingo, por último, tendes tamén unha actividade moi interesante a respecto do Centro Interpretativo do Lobo Ibérico, que abriu, se non me engano, non hai moito, ali en Pitóns, e que fala un pouco da relación mitolóxica e histórica do lobo co mundo céltico. Bom, en realidade é un centro interpretativo do Lobo Ibérico, en principio. Nós vamos dar color, que dizer, nós vamos dar a cor de relacionar o lobo co mitoloxía céltica, que cabe ben aquí o símil, non? Mas, en principio, é un centro interpretativo que foi cousa da Xunta de Freguesía, que é unha Xunta de Freguesía que ten unhas inquietacións culturais enormes e grandísimas, a cual estamos moito agradecidos, porque acolle a todo o mundo, e acolle galegos, acolle portugueses, e todo eso enriquece tamén a Pitóns e a Montalegre, non vayamos pensar. É unha Xunta de Freguesía con unha inteligencia preclara. É un Concello de Montalegre tamén con unha inteligencia preclara, abriéndonos os brazos a nós cando non nos abren en outros sitios aquí na Galiza, non? Mas sí, o lobo é un animal paradigmático, é un animal simbólico e referencial do mundo céltico, da Europa en xeral, e o lobo ibérico da Península Ibérica en xeral tamén. Mas os últimos lobos están xusto no noroeste da Península Ibérica, naquele espazo histórico a cual chamamos Galaecia. E entón, curiosamente, é un animal vinculado moito á cultura galega, vinculado ás súas lendas, vinculado á súa mitoloxía, ao seu subconsciente e ao seu inconsciente. Pois ali falaremos tamén deso. Entón, o domingo a mañá, cando nos reunamos ali no centro interpretativo, pois ali falaremos os que ali acudamos e aprenderemos tamén o que haxen aprender, porque moitos de nós tamén vamos ali a aprender, non únicamente a soltar o speech, non? Senón tamén a aprender, e eu estou seguro de que sairemos dali moito máis convencidos desa realidade do lobo ibérico. O sea, do punto de vista ecolóxico, do punto de vista do amor á natureza que podamos ter, do amor aos animais, mas tamén co vínculo que ten coa nosa cultura, coa nosa raíz. Este tipo de eventos, pensas, Xosé Manuel, que o feito de facelos na raya, como comentas, nesa centralidade de Pitóns,
ou noutros lugares da raya é realmente onde nesa conexión, nese limiar entre as dúas beiras é onde mellor se pode falar da conexión galaico-portuguesa, ou tamén podemos entender esa conexión igualmente en Santiago, en Braga, en Burela ou en Vilarreal? Podemos entenderla en cualquier lugar. O que acontece é que, por razóns xeográficas, Pitões está na raya, pois é onde máis e mellor se poden encontrar galegos e portugueses. Hai uns anos había unha actividade tamén organizada por Montalegre e polo Concello de Muiños, que era un convivio na Portela, mas ese convivio pois non acabou cuallando, non acabou cuallando porque non se celebrou máis por parte galega, non? Mas era unha realidade tamén interesante de viver, non? Mas todas estas cousas así, estes contactos entre Galicia e Portugal, pois debemos ser as realidades privadas quen as fomentemos, porque somos nós os realmente interesados, non? Mas sí é certo que a raya é o punto de contacto, é o punto de unión, non? Aínda que nós podamos sentir a unidade galego-portuguesa, podamos sentir en cualquier lugar da Galiza ou en cualquier lugar de Portugal, si é ben certo que o punto de contacto é a raya, e a raya é o lugar ideal para nos vermos, non? As dúas partes se encontran na súa casa, non? As dúas partes están na súa casa, as dúas partes están cómodas nese lugar, e claro, se o mellor fose moito máis longe en Coruña, pois os portugueses teñen que deslocarse alá. Se o mellor fose outro lugar dentro de Portugal, pois os galegos teñen que deslocarse alá. Mas nese punto todo o mundo se sinte dentro da propia casa. Entón, os galegos síntense na Galicia, os portugueses síntense en Portugal, e a raya é o punto de contacto, como digo. O punto de contacto é o punto en que acontecen todos os en todo tipo de fusión, non? A fusión sin contacto non é fusión. E entón penso que é o lugar ideal, máis aquele lugar privilexiado que é Pitões, no alto do Xerés, no alto daquelas montañas verdes, aquelas montañas selvaxes, con cabalos selvaxes por ali, con carranos, con gado vacún tamén, con aquel aspecto que ten de irmos por ali e encontrármonos nunha paisaxe totalmente agreste, totalmente natural, e penso que esa beleza pois acrescenta moito máis a vontade de nos vermos entre nós. Laiaste moito, Xosé Manuel, da falta de axuda pública, digamos, ou da falta de perspectiva tamén desde o mundo político para este tipo de xornadas. Pensas que debería haber outro foro para elas? Pensas que deberían ter unha outra dimensión máis alá da iniciativa privada particular vosa, que deberan estar no centro da óptica galaico-portuguesa ano a ano, eu que sei, pois en Santiago, no Porto, con outro tipo de orzamento? Pois, a ver, vamos ver, por lei, a legalidade dice que as autoridades galegas teñen o deber de promocionar a cultura galega. Mas vémolo pouco, nós temos esa queixa, nós non vemos como quixéramos que a realidade política galega pois sustentase a cultura como queremos, non? Esa é unha pena, entón, se non é así, pois evidentemente teremos que ser as persoas particulares que tomemos ese tipo de iniciativas. Si encontramos, como comentei varias veces, encontramos acollida en Portugal, non encontramos tanto na Galiza, dependendo tamén, ao mellor hai algún concello que pode acollernos moito ben. Por exemplo, hai uns 2 meses, hai 3 meses, tivemos unha actividade en Vilar de Santos e a acollida foi maravillosa tamén, foi unha acollida excepcional. O Concello levou a cabo unha actividade connosco que foi maravillosa. Tamén, a consecuencia dos 15 anos da Academia Galega da Lingua Portuguesa, como xa dixen, é unha actividade mensal, unha actividade por mes. Pois en Vilar de Santos foi unha maravilla. Sin embargo, pois, en outros lugares, en outros concellos, pois encontramos non tanto eco, encontramos que a mellor teñen outros intereses, mas gostaríamos que realmente as autoridades galegas en xeral ou as locais, as autoridades locais tamén,
se implicasen un poquinho máis con esta realidade que é unha realidade que non a valorizan, penso que non a valorizan o suficiente. Se soubeten o valor que ten a nosa cultura e a nosa lingua, penso que penso realmente que sí se esforzaría moito máis, pero creo que non teñen consciencia do que realmente teñen entre maus. Do lado, sí, dime. Non, digo que temos unha cultura internacional, temos unha cultura maravillosa que gustaría que realmente que a clase política galega tivese consciencia do que é isto. Sí, dicía que do lado galego queixámonos moitas veces de que do lado portugués un pouco que descoñecen ou non queren coñecer a realidade galega. Pensas que isto tamén a base de iniciativas como a vosa, a base de moito traballo que se está facendo en moitos frentes que comeza a mudar, é dicir, que Portugal, sobre todo o norte de Portugal, deixou xa de vivir de costas cara a Galiza, que xa comeza a abrirse moito máis a esa realidade partillada? Por lo menos a nivel popular, sí é unha realidade, que dizer, nós encontrámonos, a xente do común non está de costas viradas, a xente do común óllase aos ollos, e vémonos, e coñecémonos e querémonos. Eso é unha realidade toda a vida, penso, mas por as razóns que antes falamos, pois hai un esquecimento histórico, mas ese esquecimento histórico tamén nós estamos aquí para botalo abaixo, non? E para darnos a coñecer os galegos aos portugueses e os portugueses aos galegos. Sin ese contacto, pois non podíamos vernos a nós mesmos, que estamos vendo, cando vemos un portugués estamos vendo a nós, e cando un portugués ve un galego tamén se están vendo a si mesmos. Entón, eso é o que hai que fomentar, esa realidade común que temos de lingua, de tradicións, de cultura, de toda esa realidade inmaterial, e material tamén, da que somos capaces de vernos uns aos outros. Somos uns espellos e iso non podemos obvialo. Temos que telo acima da mesa, temos que telo presente e temos que recoñecernos así. Se iso é así, a galeguidade é fácil que perviva, senón é como cando atas unha parte do teu corpo e gangrenas e depois pérdese, é igual. Nós debemos deixar circular o sangue. Se circula o sangue, nos vivemos, senón non. Estou xa acabando, Xosé Manuel. Vai haber algunha maneira para que non se poida deslocar até Pitóns, de conseguir algún material, de poder ver algunha conferencia por algunha canle, como é o caso de Facebook, como é o caso de YouTube, ides dispoñer un pouco de parte dese contido ou simplemente un encontro presencial totalmente? A ver, normalmente ten sido presencial, excepto algún ano que houve grabazóns, mas as grabazóns non cundiron tanto como quixéramos, porque non se publicitaron da mesma maneira. O que si temos feito teñen sido actas. Temos dúas actas das seis primeiras xornadas, a primeira das tres primeiras e a segunda das cuarta, quinta e sexta. Temos material tamén para máis actas, claro, non temos todo a capacidade como para poder estar facendo actas sempre, porque somos poucas persoas, temos moito traballo que facer e non damos feito, non? Mas a realidade é que tamén se poda seguir algunha das palestras, non sei se todas, pero si algunhas, por vía, nós tentaremos gravar de alguma maneira, e haberá algún lugar que recolla, tal vez algún foro de Facebook que recolla algunhas das palestras. Nomeadamente estou pensando no Desperta o teu sono, que é un grupo de Facebook que temos por aquí. Tamén hai outro que é as nosas letras, e outra que é as xornadas galego-portuguesas con ese nome justamente. Entón, cualquiera desas tres ainda non sabemos moi ben por como vamos facer e como non, pero nosa idea si é gravar algunhas das palestras e deixalas por aí. Entón, tal vez as persoas que queiran ver algunha das palestras poden conseguir velas por aí. Ora, a nós tamén nos gustaría que a xente acudise presencialmente, estivese ali connosco e que partillase das palestras connosco. Desde logo, por experiencia, che podo dicer que as palestras son moi esclarecedoras. Moitas veces temos aprendido cousas que non nos imaginábamos que se pudesen ter dito,
pudesen ser demostráveis, e si son, como podemos comprobar todos os que vivimos aquelas xornadas dos primeiros anos, que partíamos dunha idea romántica do celtismo, pero encontrámonos cunha idea científica. E entón ese é o que chama moita atención ás persoas que van por ali. Aí eu quería que, tú querías sí, pero unha vez que chegas aquí e ves isto que se demostra, entón non hai volta atrás. Entón eu animaría que a xente fose, e se hai xente que mellor que non pode ir e que esteis interesada, pois que esteis atenta a cualquiera destes tres páxinas de Facebook. Probablemente ali podamos descargar algunha das palestras. Se non todas, polo menos unha, dúas, tres, non sabemos cuántas. E estamos organizando eso, faltan os 2 días ainda para chegar alá, e vamos ver como se nos pon o panorama e que capacidade teremos para poder gravar. Mas a idea é esa, gravar algo, polo menos. E a última, Xosé Manuel, este programa vais escoitar a esta parte despois xa de que pasaran as xornadas. Intentaremos un pouco falar cos protagonistas, como digo, ali mesmo unha vez que transcorran as diferentes palestras para que nos conten tamén o pálpito en directo. Como lle ves o futuro ás xornadas, a este tipo de eventos, aos teus proxectos a nivel tamén profesional e particular? Por onde van ir os tiros, digamos, nos próximos anos? Bon, eu conto con que as xornadas que penso que xa están moito consolidadas, non? Mas eu penso que continúan, penso que deben continuar. Encontrámonos ali en Montalegre e en Pitões con unha acollida moi boa e penso que non tiña por que cambiar nada al respecto dos anos próximos. Non teñen por que deixar de existir as xornadas. Até agora levan tido moito suceso e non teñen por que non telo adiante. Entón, nós contamos con que eso siga adiante. E, por outra parte, pois continuaremos investigando, continuaremos dando a coñecer aquilo que investigamos e, evidentemente, é un traballo que nos satisface, porque é descubrir cousas para a consciencia dos galegos. Importanos que a consciencia dos galegos se reafirme, creza e que se sinta aquilo que descubrimos, aquilo que investigamos, aquilo que publicamos, gustaremos que a xente o sentise como algo realmente útil para que a consciencia creza. Pois nesa conciencia andamos tamén nos aquí desde o Galiportus, desde este espazo radiofónico, desde este podcast galaico-portugués. Un placer ter falado contigo, Xosé Manuel Barbosa, profesor, escritor e historiador, un dos organizadores destas xornadas xa número 12 galaico-portuguesas que se celebran en Pitões das Júnias, en Montalegre, na Raia Seca, cada mes de maio. Un placer, como digo, ter falado e partilhado estes momentos de radio contigo e ata a próxima. Xa nos vemos nas xornadas. Ok, obrigado a vos. Contamos vervos por ali. Graciñas, chao, chao. Obrigado. E despois de escoitarmos a Xosé Manuel Barbosa, tivemos o gusto tamén de falar con Santi Bernárdez, quen era o autor do texto que le escoitabades na intro, investigador Santi, vigués, xa máis ben cangués, do Morrazo, investigador, como digo, de celtismo e panceltismo desde hai 30 anos, celtismo e panceltismo na Galiza, en Portugal e na Europa, presente e pasado. Santi foi un dos conferenciantes nas xornadas, nas que se falou de mitoloxía, de galaicos e lusitanos, de celtismo e de galegos en Lisboa tamén, música e danza deses galegos en Lisboa no século XIX e XX, tamén de mitoloxía, porque se puido falar de mitoloxía con respecto ao lobo, tamén se visitou o novo centro de interpretación do lobo ibérico que se abriu en Pitões. Pero, como dicimos, consideramos importante tocar a cuestión de celtismo e panceltismo. Con Santi Bernárdez isto era o que nos contaba. Pois estamos aquí nas xornadas galaico-portuguesas aquí en Pitões, o prometido é débeda, e estamos falando con Santi Bernárdez, cangués de Cangas, antigo veciño de Allariz, que veu aquí dar unha conferencia sobre celtismo e panceltismo. Ele é investigador un pouco freelance sobre a cuestión do celtismo. Moi boa, Santi.
Hola, boa tarde. Estábamos comentando un pouco off the record como encuadrar un pouco a túa figura e a túa charla. Contanos un pouco sobre ti brevemente como encadraches un poquinho toda esta historia. A ver, no meu periplo vital, contaba eu con 15 anos, é pouca idea, unha idea que nada ten que ver co que mellor teño hoxe por hoxe, non? Sobre todos estes temas, non? Unha idea bastante romántica e bueno, en fin, arrutada, non? Pois ingresei na Irmandade Céltica con outras persoas e pouquinho a pouco pois fume mergullando neste mundo, nas súas controversias en todo o que tiña que ver tanto pois no que a investigación antropolóxica e así mesmo pois nas relacións culturais presentes, no? entre a Galiza e ese conxunto de nacións en Estado, no? que se dan a chamar países celtas, no? Un concepto que se manexa casi que de 2 séculos para acá. Pois vamos, digamos que a ver, aquí levo dos anos, non? Xa tiña eu, non sei se 20 anos ou algo así, 20, 22 anos que fundamos outra organización, non? Que era a Liga Céltica Galaica, que sustituíu a desaparecida Irmandade Céltica. Bon, pois por vicisitudes da vida, cousas da vida, acabei indo por lo que pretendía fora unha estadía temporal na Escocia no 97, pois que durou máis de 5 anos, logo tamén un tempo na Irlanda, e ben, tive a ocasión de contactar con xente das organizacións panceltistas da Barriga, particularmente xente da Celtic League, do Celtic Congress, pois un poquinho o día tamén de todo o que acontecera toda agora, bueno, cada quen coa súa versión ali, moitísimas persoas, máis do que se pensa, que un comentario que fixemos aquí na palestra, namoradas da Galiza, que desconfiantes con todo o que tiña que ver co tema galego e coa súa circunstancia e foi, bueno, pois é un tema apaixonante, non? O caso é que é un tema moito denso a hora de falar pois de construcción nacional, de construcción cultural, porque é algo que está moi vinculado no que se dan chamar panceltismo, non? Entón, aquí na palestra, as primeiras cousas que quixen aclarar é facer unha diferencia entre o que se dá en chamar celtismo, todo relativo pois á cultura celta ou ben pois a antiga civilización céltica, nomeadamente pois aquela da Idade de Ferro, non? E as linguas celtas en particular, non? E depois aquela outra que é a de panceltismo, que moitas veces, pois como esta mañá no caso de Carlos, este especialista aí da Universidade Libre de Lisboa, pois que o que falaba de panceltismo a hora de falar de conceitos pancélticos, como de idades pancélticas, a celtidade de idades que están presentes en máis países ou en máis territorios ou dunha forma, digamos, máis global no conxunto da cultura que outro tipo de idades que eran locais, non? Pois, bueno, paralelamente a iso, há un outro conceito moitísimo máis ou mellor extendido, non? Que o de falar de panceltismo a hora de referirse a esas nacións en Estado da Europa Occidental que partillan non só un mesmo presente paralelo naquilo que é a súa circunstancia política, non? Que luitan por sobreviver, que se están a xustificar, están moitas veces a pedir disculpas por existir, non? Día tras día, no tras ano, non? E que pouquinho a pouco pois, se foron abrindo paso e procuraron unha idea, non? Un concepto supranacional que a xuntara, non referenciando tanto o pasado, ao mellor si neso nun determinado momento, no século XIX, cando empezaron a aparecer os primeiros congresos pancélticos, senón baseadas sobre todo no que o presente, nun presente fruito dunha realidade máis ou menos paralela de ter unhas circunstancias moito parecidas, moito similares ao longo da historia. Non? Digamos, entón, disculpa, Santi, fachada atlántica, para que os ouvintes un pouco se aclaren, Irlanda, Escocia, Illa de Man, Gales, Cornualles, a Bretaña francesa, Galiza, Asturias, esa comunidade, como ti ben comentas, céltica, ese panceltismo. Como podemos encuadrar en toda esta ecuación Galiza e o norte de Portugal, sobre todo? A ver, primeiramente, entendendo que cumpre poñerse o día, non? O sea, por o día de que
o que tratei de trasladar aquí é como, pois, conceptualmente, pois, arrastrando dúas ideas de etnoxénese por unha parte, por outra, pois, o conceito do vínculo, non? Isto xa, pois, o arrastramos camiñando paralelamente desde o medievo até o século XIX, no que se monte todo nunha coctelera, pois, o concepto vínculo, con todos os seus mitos, con que hai unha chea deles, a verdade, moito máis extendidos, nunha categoría máis prolífica, máis, non sei como dicelo, máis plural se cabe do que pensamos. Hai moito máis que o conto de Breogán. Claro. Que mito é realidade no mundo céltico? A ver, nós o que temos que entender que o mito sempre está aí unha forma popular por veces, que logo pasa mellor, pois hai unha mitoloxía culta tamén, é unha forma de contar os povos a súa historia. Entendes? Non é historia científica. Temos que saber diferenciar, separar o trigo da palla, non? O que é científico do que non é, mas tampouco desprestixiar ou denostar ese legado, non? Temos que saber coller e ter esa diferenza, non? E así mesmo entender que con moito menos outros países crearon ou justificaron ou procuraron o seu leitmotiv. Se falamos, moita xente na Galicia non sabe que o pai fundador ou o mítico pai fundador do país de Gales pois é un galaico, non? O Máximo Lédic, non? O Magnus Maximus, non? Que foi emperador de Roma, mas que por diferentes razóns, bueno, do Imperio Romano Occidental, mas por diferentes razóns é considerado paradoxicamente pois o pai da nación galesa, non? Logo se ia contar pois a súa presencia nos Mabinogion e tal, pero que paradóxicamente é aquela persoa que ordenou isto non falei aquí, mira, esqueceuseme, non? Que ordenou Breaking news. Sí, o sacrificio, digamos, a execución de Pristiliano. Sabes? O sea, foi un tema curiosísimo. O sea, de feito, pois, hai algúns que temos a sospeita de que se lle chamara o convento, non? O mosteiro Maximus, o mosteiro principal dos britóns na zona britónica e tal, era un xeito de homenaxear ao Maximus galaico pola súa parte, non? Entón, pois, son cousas que bueno, compre, a ver, coller con cautela, en calquera dos casos, irlas analizando, ir tecendo, ir procurando, pois, todas esas noticias que tamén van chegando, pero, bueno, tamén podemos estar falando moitísimas cousas a outro nivel, non particular desa época, no historiográfico, pero o celtismo se proxe non é só historiografía, non é moito máis do que eso, non é só estudos académicos, non é só estudos lingüísticos, é un fenómeno cultural moi forte, moi potente, que proxecta as realidades nacionais de moitos países a nivel universal, donde as persoas que se conforman estes movimentos aí arriba pois entenden que é que estarían algunhas desas persoas, non todas o mellor, non, pero moitas, entenden que estaría ben que Galicia formase parte dun xeito máis activo diso para non se quedar diante do mundo pois como que boa parte do mundo entende, como se o celtismo ou a Celtia ou o seu mundo fora unha subcultura anglosaxona, senón como unha cultura transversal, non? Que vai máis alá deso, non? Que entra pois, no mundo lusófono, no mundo hispano, no mundo francófono, o sea, ten que ser algo máis nese sentido. Entón, fora deso, pois hai, desde logo, moitísimas máis razóns polas que Galiza, pois, debería ter menos a presencia, non? Debería estar, pois, dunha forma ou doutra, pois, dun xeito máis presente. E claro, deso tratou a palestra en certa medida, non? Expresar o que pasou recentemente nas últimas décadas, as controversias que houve, cousas que aquí se estaban a interpretar mal, ou se siguen a interpretar mal, teñen outras leituras, e a verdade é que cando se empezan a poñer pois, os componentes arriba da mesa, pois vamos chegando un pouquinho a pouco a mellor análise, non? Tú que viviches en Escocia, Santi, como era esa análise desde ali, desde Edimburgo, desde Glasgow, como era a análise dese panceltismo que dicías tú tamén, non? Esas influencias todas de Centro Europa, esas influencias de outras partes do mundo anglosaxón, todas as correntes que un poquinho iban hibridando, como analizas eso unha vez anos despois tamén, unha vez que xa estás por aquí,
esa comparativa, insisto, tamén na inmersión dese celtismo en Portugal. Que comparativa, como valoras aí a diferencia? A ver, eles, digamos, nunha tradición historiográfica, a cuestión Portugal, Portingal, non? Como dirían eles, pois, nas súas crónicas, a cuestión Galiza, pois, tiene moi presente. Os escoceses en particular, non? Aquí falamos do Chronicon Gentis Scotorum, pois, como falan na lenda de Gatelo, todo isto, outros autores pois, que logo proseguiron marañando máis todo o mito, non? Falando de máis cousas, non? Incluso as polémicas que tiñan entre eles, non? Sobre onde era realmente Brigantius, era en Santiago de Compostela, onde estaba o Liberdón e a Arca Marmórica, non? Onde tiña encerrada Pedro do Destino, ou realmente era pois a Coruña ou Betanzos, non? Algo desas controversias ainda seguen hoxe vivas, non? O sea, que o Brigantium que é hoxe, non? Betanzos ou Coruña, non? Bueno, en fin, pois vaste dando conta que certamente, a ver, os mitos, as comunicacións veñen e van, e hai moitas cousas e moitos componentes dos que non se sabe ou non están suficientemente divulgados, non? Ou si houve un certo estudo, mas non aquí, non se fala pois da implicación dos Habsburgo no conflito gaélico en Irlanda na Guerra dos 9 anos, os refugiados irlandeses e a corrente migratoria constante que ainda se dá despois con Cromwell, da chegada de refugiados a Galiza e de como se van naturalizando e repartindo por todas as comarcas, que foi a solución que atoparon as autoridades daquela primitiva xunta do Reino de Galicia. Son moitas cousas que ainda están por escrever, que forman parte, pois, desa parte da historia da Galiza no Antigo Réxime, que o mellor é moito máis, encerra cousas moito máis interesantes da que pensamos, non? A ver, temos avanzado agradecidamente moitísimo na divulgación e na investigación das pegadas do Reino de Galiza, non? Nos últimos anos, sería tamén de agradecer, pois, avanzarmos un poquinho máis, cuando menos nese período. Nese período, porque encerran moitas cousas, como entender, moi interesantes para entender o noso presente. Sintes que cada vez que cruzas, que atravesas a Portugal a raya, que a maneira de, vais a de círculos favorables, digamos, como aquí nestas xornadas, con, bueno, digamos, círculos intelectuais onde entenden perfectamente todo o que se está contando, en círculos máis modestos, podes sentir ou podemos chegar a sentir que a maneira de explicar o celtismo, o panceltismo, o mundo céltico é unha cuestión que eles, un portugués medio, pode velo como, bueno, isto é cousa das Españas, Galizas, Asturias, cousa do norte, non é unha cousa que ten moito a ver con nós. Non, eso sí, eu penso que de certa maneira, a ver, a sociedade de Portugal en xeral está moito máis libre de complexos do que nos pensamos. Moito libre, entendes? Certamente a súa cultura política, non son, hoxe por hoxe, no seu devagar cultural, nas últimas décadas, pois, están moitísimo máis abertos, son moitísimo máis cosmopolitas, entenden todo, pois, dunha forma menos encerrada en clixés. Entón, pois, saben que hai unha salvo cultural que os liga dunha maneira ou doutra, pois, as Illas Británicas, non? Como histórica alianza entre Inglaterra. E todo iso, pois, foi dando de sí no literario, foi dando de sí no historiográfico, se tocamos, pois, tamén, pois, o que era a pegada historiográfica dos celtas e do celtismo en Portugal, non todo coa profundidade por problemas de tempo que teria gostado, pero que pouquinho a pouco, cando se vai traballando nese terreno, non? Como pois, moi ben está a traballar, por exemplo, Fernando Pereira González, non? Cos traballos sobre ou traballou antes Xosé Lois Armada Pita, non? Sobre a historia do celtismo galego, pois vai traendo a luz ideas e comunicacións moi interesantes, non? Entón, pois, unha parte da disertación que tamén versou o noso traballo e non de outros autores, non? O sea, todo está máis ou menos referenciado, non? E do lado do Estado español, digamos que
Que temos e cara onde vamos? É dicir, continuamos nunha especie de negación aí comentabas un pouco na charla tamén, as diferentes correntes, as diferentes tamén, bueno, pues as influencias políticas que sufriu tamén o celtismo. Eres optimista de cara ao futuro ou pensas que se vai continuar cunha negación histórica, historiográfica un pouco do celtismo e do panceltismo? A ver, eu penso que son bastante optimista. O sea, vi moitas cousas que ainda seguen aí, seguen sangrando, pero que non hai, como quen di, o cachorro que non escampara, non? E o que se trata de, a ver, ciencia. Eso do que se trata, de darlle luz ás cousas, sabes? Coller e explicar, pois, que hai moitos conceptos, moitos clichés dos que non se está a falar. Non? O sea, para comezar, o paradoxo, non, do asunto. Moito se fala dun mítico enseñador ou que queiras, ou fabulador do celtismo galego, pois naquela época, naquela outra. Mas pouco se fala do celtismo españolista. Pouco se fala do que se fixo desde a Real Academia de Historia. Pouco se fala, pois, do celtismo no franquismo. Pouco se fala de que segue, pois, secuestrado boa parte do traballo do Seminario de Estudos Galegos. O sea, que son moitas cousas que temos que ter presente a hora de coller e saber ter unha narrativa sobre todo o que aconteceu, non? Que non é o mesmo falar de Biceto que de Plácido Castro Río. Non é o mesmo falar de Murguía que falar mesmamente de Castelao ou de Luis Oane, non sei, ou de moitas outras persoas que foron, pois, aportando moito máis do que pensamos. Porque a xente sabe que Castelao non foi únicamente, pois, ali un par de semanas a Bretaña, foi ali cunha bolsa de estudos, pois, hablado polo Ministerio de Educación no seu día e logo foi denegada outra solicitude que tivo posterior para ir a Irlanda. Pretendía ir a Irlanda e facer outro volume similar ao das cruces de pedra na Bretaña, non? Facelo sobre a arte irlandesa e aquilo que entendía que te guardaba máis similitudes con tal. E todo o que o traballo as postais que lle mandaba Risco, os escritos, as cartas longas que mandaba Pedrallo, todo eso sustancialmente, o sea, non, o grande público descoñece todo iso. Eso hai que darlle luz. Hai que dicir, pois, mira, aconteceu isto, os seus erros, os seus acertos, gostes ou non gostes, e Galiza no futuro pode ser moitas cousas, non? Pode, pois, estar aberto, pois, a todos os seus universos, non ten por que desfacerse, pois, ou concentrarse máis nuns do que noutros, non sei, non sei que temos que aproveitar as potencialidades que temos diante, non? Entón, falaba de que hai uns días, pois, o director de Vilaweb, pois nun vídeo que está colgado en YouTube, no que fala dunha aproximación xeopolítica a Galiza. Xusto antes das eleccións galegas. Pois vai tocar non a lusofonía, senón Portugal, pero bueno, quedou por falar da potencialidade de Brasil ou o resto da lusofonía, quedou de falar, o sea, falou da cuestión xeopolítica, pois, do ámbito español, hispanoamericano tamén diría eu, nun momento dado, do cuestión da fachada atlántica europea, e xa para rematar dos países celtas da proxección que lle dá, pois, a identidade e cultura galega, pois, o tema dos foros pancélticos dos que Galiza forma parte. O sea, podría abrirse máis espazo aí, ter unha maior incidencia, un maior protagonismo, unha maior actividade, unha maior proxección, máis traballo pro sector das industrias culturais e musicais. E hai moita xente que, bueno, pois, non sei, parece que non ten isto tan claro, non sei a que lle compromete ou non sei que prexuízo moitas veces hai de fondo con todo isto. Sei que houve controversias, a mellor non hai tanto ou algunha que segue, mas controversias hai en toda parte, tamén teñen controversias entre eles a la arriba, non? Entón, pois, temos a fin de contas aproveitar, pois, as oportunidades que temos saber, pois, pouquiño a pouco, paseñamente, pois, construir país, non? Facer país, que é do que se trata, a fin de contas. E a última, Santi, con que te quedas nestas xornadas? Falouse de mitoloxía, estáse falando de música, de danza, conexións de todo tipo, evidentemente, tamén de celtismo, panceltismo, a túa charla. Quedaste con algunha cousiña que non sabías, que vas a guardar na túa retina, que vas a seguir investigando? Contanos un pouco. Un bocadiño de todo, porque, a ver, o das xornadas son moi heteroxéneas, moitas cousas, a aportación de Carlos, non me lembro do apelido, aí por do investigador na primeira palestra na mañá, xa, pois, foi sustancialmente moi guapa, moi
aportou moito se estivera o ano pasado, non? É raro que na zona repita alguén, non? Dun ano para outro, pero a verdade é que gostei imenso, non? E por vicisitudes varias. Sí, Carlos falando de galaicos e lusitanos, afinidades culturais e lingüísticas no ámbito da celtidade tamén. Sí, pois desde a óptica portuguesa foi maravilloso, sobre todo pois tamén a cuestión de todo aquilo que refire pois a súa pegada na literatura medieval e a súa influencia nos períodos literarios posteriores, non? Pois foi moito que falar, moito que comunicar, falamos a cuestión dese pequeno retallo, pequeno documento que hai sobre a navegación de San Brandão ata Galiza, non? Que se conserva na Biblioteca Nacional de Lisboa, non? Pois para darlle luz e que outras persoas, a Erras, por exemplo, falara dese tema de sabía que existe, ao final atopei o documento, a Suso Souto, cando estivera aquí nas xornadas hai un par de anos, que está cousan. Entón, pois, claro, agora que esta celebración ha estado a Romaría do Santo Amaro Navegante lá en Lisboa, pois para darlle máis sustancia a todo iso, non só iso, senón tamén o coñecemento sobre o Sirrama, que tamén falamos hoxe aquí dese tema, de tantas outras cousas. A verdade é que non parar, non? É todo ano agardar a que chegan xornadas de Pitóins, disertacións, comunicacións, ideas, intercambios nos xantares, nos pequenos almoços, non? Aí na padaría, no hotel, onde sexa, non? E a verdade é que é intenso, e daqui surden moitas amizades, moi ilusionante que xa levemos 12 anos, no que o foro de estudios celtas pois con maior perpetuidade no tempo, digamos, no sul de Europa, non? Eso que é. Se algún dos nosos ouvintes quere pois un pouquiño aprofundar na temática, recoméndaslle algunha publicación, algún libro, algunha investigación, algún canal, algo en particular? A ver, agora hai un anaquiño, falei no tema este de Pereira González, ¿no? De Fernando Pereira González. Sei que está colgados uns poucos papéis académicos na rede, ¿no? Así en PDF e tal. El quiso publicar un libro, non sei se conseguiu publicalo xa, estaría pendente deso. Bon, así recentemente, pois que hai moitas cousas, o sea, parece últimamente moito en American Life, que de feito pois estivo aí uns aniños, uns estudantes a pandemia aí en Pontevedra con unha palestra en inglés, no? E o catedrático de American Life da Universidade de Oxford, no? En Celtic Studies, en estudos célticos, bueno, el pois é o promotor actualmente xunto con John Cock, no? Da Universidade de Gales, tamén que está en Harvard, na Universidade de Gales en Bangor ou Aberystwyth, pois do que é un novo paradigma do Celtic from the West. Sabes, que fala de que os celtas realmente non chegaron aquí nunha migración desde Centro Europa, como o celtismo, digamos, alemán decimonónico, pois promulgou até crear aquela idea do Hallstatt, no? Como todo aquilo que é celta de verdade, o que se parece a o que se encontrou neste castro da zona xermanófona, ¿no? de Austria, o mesmo caso francófono, ¿no? Que fai o mesmo pois con Latén na parte francófona de Suiza, ¿no? Pois o celtismo francés, pois non, el aínda sendo inglés, non? Pois entende que o celtismo realmente nace na fachada atlántica europea e coa que dunha maneira máis comprometida moitísimo máis densa, o caso que hai libros que aínda non están traducidos no galego, en portugués e en español, pois fala de que realmente pois todo se conxura primeiramente nun estadio máis antigo na Península Ibérica, non? Pois por diferentes razóns, máis expoñendo todo, fala o caso particular de Tartessos, como mellor pois a lingua tartésica é unha hipótese, non? Pois sería pois non sei a lingua céltica máis antiga, non? Pois todo iso pois está a dar moito de si últimamente, e pouquinho a pouco pois comezan a surdir comunicacións
empeza a penetrar paseniñamente, porque todo isto moi lento, na academia, nas universidades. Quédame simplemente a última dúbida, porque claro, xurdenme millóns, agora que falas de todas as correntes, de todas as influencias de todo Centro Europa, os vascos poden, nalgúna das teorías, encaixar tamén como algo protocéltico? Dos vascos, a ver... Ou vamos continuar pensando en que non hai maneira de meteros en ningún lado? Non. Dos vascos, o guapo do asunto é que naquilo do vínculo, que non ten que ver cos celtas, senón aquilo do vínculo de Irlanda, de Irlanda non sei até que punto en Escocia, nas rendas de Gatelo, todo isto, pois, entremistúrase todo coa lenda de Partolón no Levargovela, o libro das conquistas de Irlanda, toda esta cousa, pois, considerase que son historiadores bebendo deses mitos xa no século XVI, no século XVII, irlandeses, escoceses, pois, empeza a considerar que os vascos tamén teñen parentesco. ¿no? Entón, incluso logo tamén hai historiadores pois naquela altura que consideran que os vascos falan unha lingua celta, ¿no? Está demostrado que non é así, pero de que a certo punto ese vínculo de alguna maneira mitolóxico houbo tamén con eles. Non? De feito, cando os irlandeses veñen a pedir a axuda aos Habsburgo da man dos franciscanos galegos, cuidado que eran unha das partes máis interesadas en que Irlanda non fora sucumbindo pois ao poder dos Tudor, falan de que teñen fortes vínculos cos habitantes de parentesco, de sangue, cos habitantes do Reino de Galiza e do señorío de Vizcaya. Son cousas que a algún por aí lle sorprenderán, mas que tamén están presentes, tamén cumpre telo en conta. E a verdade é que, a ver, eu entendo que o celtismo non como algo encorsetado, tal, senón que ten que ser dinámico, aberto, participativo, non? De que a certo punto, pois, penso que hai espazo para todo en moitos sentidos, non? O caso que tamén temos que ser conscientes de cal foi o seu periplo e cal é a súa presencia, o sea, cual é o seu presente, non? Como funciona todo iso na actualidade, non? E sobre todo ter presente pois que nos estamos perdendo moitísimas cousas nas industrias culturais neste sentido, non? Pero eso, bueno, xa fala moitas veces Carlos Núñez cando ten ocasión, escreve libros, da palestras como unha moito interesante que tivo lugar aí atrás en Vigo, de que saín así bastante contento, pero bueno, hai outros temas que tamén tenemos que ir sacando, non? Outros pois dende outra óptica, outra perspectiva, equivocados ou non, pouquinho a pouco, pois, bueno, faise país así deste xeito. Pois Santi Bernárdez, investigador céltico e pancéltico, obrigado polo teu tempo, parabéns pola divulgación e pola conferencia tan interesante que deches. Vale, grazas a vos por todo. Veña, obrigado. Moi ben, até aquí as dúas entrevistas do programa de hoxe, Xosé Manuel Barbosa e Santi Bernárdez, acerca das xornadas galaico-portuguesas de Pitóns e tamén esas alusións ao mundo céltico que une Galiza e Portugal desde tempos inmemoriais, esa cuestión que tanta controversia trae desde sempre, se somos ou non, países celtas. Aí está a cuestión tamén desde o punto de vista galaico-portugués. Interesantísimo todo o que eles nos contaban. Ben, vamos ir acabando. Recordade que estamos nas redes, Facebook, en Twitter, en Instagram. Seguídenos por aí no correo tamén, galiportuspodcast@gmail.com, para o que nos queirades comentar no directo en Radio Ariz 107.2 con Carlos, sábados de 12 a 1, redifusión ás 10 da noite e os luns ás 6 da tarde. Tamén estamos nas plataformas iVoox, Spotify, Apple Podcast e Podgalego para que nos escoitedes cando queirades. Hoxe acabamos cunha música que nos recomendaba Santi, tamén con ese toque ao mundo céltico e ao Festival de Lorient. Acabamos con Luar na Lubre e o seu tema Achégate. Graciñas, chao, chao, obrigado.